Ai, Dios mío, estaba remedando ahora porque teño unha velliña ali, ben bonita, e día en país multicolor. Acordados da infancia esa? Moito me gustaban a mí os debuxos, Como estamos, Que tal estades aí? Hace unha abeja bajo el sol. Ollo, piollo, con este timbre de voz que teño eu, Como que non? A bella non sei, pero ven para aquí. Porque temos unha receita cun toque así doce, así un toque así ben bonito. O que sodes ben larpeiros, como era meu avó, Darío, que papaba no membrillo, no mambrelo que flipas, vai vos gustar esta receita. Que xa fixemos unha vez algunha salsiña aportando eses froitos secos, neste caso deshidratados que imos empregar, pero creo que lle quedan moi ben cando queremos cambiar matices, sobre todo nas receitas. O primeiro de todo, importante, sempre que eu faga unha receita que hoxe leva ameixas, que teño unha anécdota moi boa cas ameixas, pero pode levar as uvas pasas, pode levar uns figos, dame absolutamente igual. Incluso pode levar un pouco máis de mel que tamén a leva para buscar, neste caso, nunha costela, vale, de tenreira, que vamos a facer con unha salsiña de ameixas, tal, e con un pouco de cuscús, vale? O típico guiso no que empezamos a fiar por un lado, porque vai levar sempre esa bresa de verduras, ese corte que fai que o caldo este no seu punto e que por riba de todo levamos tamén caldo xa feito e, polo tanto, imaginadevos como vai a saber a receita. Saber non sei, vai ser un auténtico 10, aí o deixo. Vale, e hoxe, ademais, imos, como vos decía, acompañar cun pouco de cuscús, que é algo así como moi marroquí, moi de Túnez, de tal, e que eles fan dunha maneira que eu creo que, como non temos os aparatos que teñen eles, pois vamos a facelo de outra ben sinxela. Creo que é unha das cousas que empezamos a que deberíamos empezar a empregar na nosa cociña, porque en exactamente 5 minutos levámoslo feito. Mirade, ingredientes xa para non seguir afiando nesta historia. Temos aquí un pouco de costela cortada en anacos de tenreira, é unha auténtica maravilla, leva parte de oso, sabedes que a carne con oso moito máis rezumenta e queda moi ben no guiso. Temos cenorias, temos por aquí perexil, temos ameixas, temos un chisquiño de allo, loureiro, cebola, temos limón, coandro, Mirade vos, eu tamén emprego coandro, non pasa nada de vez en cando, eso sí, un pouco de apio, temos menta, mel, mostaza, o cuscús que vos dixen, un chisco de viño branco e, como sempre, un bo caldo. Aí estamos, moi bons días, Lidia, que tal? Bos días. Como estás, Cóntame. Estou ben. Home, non vas a estar ben con este elenco de cousas que temos aí na nosa táboa, Sí, que moita xente non mesturaría, por exemplo, aí ameixas con carne, cuscús moita xente, estou segura de que nunca o empregou nas súas casas. Quero falar do cuscús pola rapidez. Pola sinxelo que é facer absolutamente todo. Ferves un pouco de auga ou de caldo, mételo aí e pim pum. Morreu o conto, en serio, Que moita xente di que o máis rápido para facer é a pasta, pero é mentira. Porque a pasta, entre que ferve, salvo que teñas inducción que ferve rápido, os que non temos inducción, entre que ferve a auga, que tal, o punto de cocción, tal. É que isto moito máis rápido o cuscús. Pois hai outra cousa, a miña nai agora comprou fai pouco un fervedor de auga, para as infusións e para estas cousas. E con eso xa non che quero ni contar. Mételo, enchúfalo, 2 minutos, mételo aí, cantidade exactamente igual de cantidade, un dedo por riba se queres, de caldo de auga que de cuscús, e a vivir. Eso sí, un pouco de trampa facemos, porque en Marruecos e por aí fano ao vapor. E además fano en 2 coccións, en frío e tal. E despois, é unha cousa que digo en serio, cando moitas veces falamos todo así como arremedando, meténdome ca xente, que gustame meterme moito ca xente, son un vacilón nato. Pero falo moitas veces de que os cociñeiros que temos como menos sensibilidade ao calor. Bueno, porque é verdad, empezamos a meter as maus, e entonces o callo tamén se fai. Igual que eu, cando era rapaz de todo, me apostou meu primo Javi unha... Que me apostara? Unha cea, pero unha cera. Era como a miña primeira saída de festa de verdad, como de maior, vale? Como os 16 anos, 17, de dicir, bueno, igual ainda me boto aí hasta as 3, 4 da mañá, dixo, levo teu, pero primeiro tes que arrancar ou, neste caso, esnaquizar este cepo cun hacha. Escoita. Ti es desos que se pican. Sí, non fai a moito para que me pique eu, pero deixei as maus esnaquizadas. Chegou a miña tía Amparo, colleu, pum, pim, pum, abur, un taco de leña ali que flipas, eu así mirando para e dicindo, que pasou aquí? Pois a Amparo non lle pasou nada nas mans. Por qué? Porque tiña callo. E os cociñeiros pasalle exactamente igual. En este caso, o cuscús,
a xente que foi o cuscús enfríao, mete as maus, na auga fría e empeza a movelo e a traballalo recén saído do vapor para que non se apelmace, que é o único que che pode quedar mal nun cuscús. Se te pasas de auga ou de moito calor e tal e non o metes ben. Pero hai un par de trucos que vou facer e sen tostar, que é un pouco de aceite e xoverdes despois, e vai quedar maravillosamente ben. Bueno, o primeiro de todo, falaches de ameixas, vale? Pero podes, por favor, explicarlle a xente que as ameixas tamén son isto? Ah, claro, ameixas hai que especificar. Cando falo de ameixas non falo do marisco, falo da froita. É que me dá, mira, un tabardiño, está me dando. Outro día, xa preparei unha historia cas ameixas e chamou alguén dicindo... Onde están as ameixas? Que non había ameixas, Ardita. Que non as vira por ninguna parte. Eu dixen, bueno, a ver, Iván, será. é normal porque ás veces inventamos palabras, pero neste caso non é unha palabra inventada. Pois Dice eso... ameixas. Non, despois cando eu... Non, as ameixas eran as ciruelas. Ah, empezaba a rir, empezou a rir. Ai, onde me metín? Moitas veces cando botamos aí para andar, dice, onde me metín? Pero hai xente que chama para esas cousas. Hómelo, escoita. Tedes moito tempo libre, xa me gustaría a mí. A xente gusta yo está chebo de tal maneira que despois dis que esta receita tiña tan boa pinta, porque despois ven a pinta, ven como probas ti eses ollos que che pon, que se ilumina a mirada. Cando e din, eu tamén quero probar. E por eso andan afiando. Bueno, ameixas deshidratadas, vale, viña. Neste caso sen osos, se non quitámolos, como se fora un dátil, que tamén valería un dátil, o que dixen antes, un figo. Dame absolutamente igual. Vale, vou facer unha cousa. Neste caso, creo que hai poucos trucos para facer un asado, neste caso, nesta tenreira, ter unha boa calidade de tenreira galega, a poder ser, unha boa carne, vermella neste caso, cunha parte pois bastante equilibrada entre masa magra e esa graxa, e tamén con ese oso que fai moitas veces que esa carne quede como bastante rezumente, que me gusta a min esta palabra, porque aprendín fai un ano, entón non paro de contala. Pero o máis importante é que quede, que teñas unha carne de calidade. Valería calquera outra parte, vale? Agulla, alfaldra, que vai xusto despois, non pasaría nada. Neste caso, un dos trucos, como vos dicía, empezando con todo, cal é? Que xa verás como vais a ver, que hai que facer con esta carne primeiro antes de nada? Non sei. Marcala. Marcala. Tostar ben. Isto é pa toda a vida. Hai que selar. E despois unha cousa importantísima. Mira como onde te meto eu a veces, No, digo, porque estaba pensando que era unha pregunta trampa. No, vale, pois non. Pero importante, sempre o digo, non é para que moitas veces dice, porque así se quedan os xugos dentro, porque fai unha codia. Non vai por aí, vai polo sabor, vai por ese mallar, vai por eses toques que vai deixar para que despois a verdura tamén colla pois moitísimo sabor. Básicamente por aí, nada máis, vale? Así que, directamente, o que facemos nós é darlle un chisco dese aceitiño, imos coller tamén un cunco que teño por aí, máis unha, xa verás, historia, e imos traballar con esta carne de maneira perfecta. Pero un segundiño, aí. Mirade, polo tanto, eu o que fago é salgar un pouco, vale? Salpementar, máis que nada, toda esa historia, moitas veces podese facer tamén aquí. Eu a veces teño escoitado que se mete o sal aí no cu da pota que se pon mala, que non vale para tal. Que rela a pota, sí, eu creo que non hai historia ninguna. Se escolles as cousas ben feitas, tes unha boa calidade de tal, as potas son importantes. E tamén hai que renovalas de tanto en tanto, tamén. Sí, home, sí. Claro. Bueno, e sobre todo, moitas veces, cando decía meu pai, moitas veces dixo eso, e xa verás como che sona. O bolsillo do pobre vai 2 veces á tenda. Moitas veces vas coller unha cousa en plan, vou a forrar e colla gota, e os 2 días non vale para nada, hai que comprar outra. 2 veces á tanda. Eu penso que é mellor ter menos variedade de tamaños e renovala cada tanto. 100%. Cada pouco tempo 100%. Que ter 5 tamaños diferentes, 100%. Al final estar moitos anos. Depende tamén se traballas en restauración. No, digo na casa. Pero na casa, evidentemente, so des 4, so des 4, so des 2, e tes un par delas, debería estar. Que se sean boas. Eso sempre así. Vale, mirade, eso é. Empezamos a selar esa carne. Imos a selar por todos os ladiños, e como fago sempre, mirade que isto, que vos digo moitas veces, é non mover. Na primeira de cambio, non mover nada, vale? Aí, que se vaya todo tostando. Así. Por que digo non mover? Para que se sele ben esa parte, dime. Que moita xente as ameixas non as usa para cociñar. É raro atopalas nunha receta salgada, non? Sí. Eu que vexo na maioría da xente que consume ameixas deshidratadas, as consume, sobre todo, se ten xente que ten estrinximento. Vale. Antes moitas veces falamos de... Bueno, sí, sei que meu pai algún momento, cando estaba un pouco duriño,
metía destas e dicía que iba ben o baño. E moita xente as deixa, non sei se cotaches unha vez deixalas en remollo pola noite, Estas pola mañá, mesmas? bébense esa auga do remollo. Eso non me escoitara, non? Vale, ten unha parte de sentido, sabes que ás veces hai mitos, bueno, pero ten un sentido. A ver. As ameixas teñen fibra soluble. Vale. É un tipo de fibra que axuda co estrinximento. Pero que ademais teñen sorbitol. Escoitaches algunha vez este término? Sí, porque creo que os chicles levan sorbitol. Ese. Sorbitol, maltitol, é da mesma familia. É un tipo de azúcar alcohol que se chama, non? Que licua. Vale. Non sei se, xusto, falando dos chicles, ti non te das conta de que nos chicles hai unha lenda que pon o uso excesivo pode ter un efecto laxante? Escoita, a min pásame. Eu tamén non é que me moleste, xa vos dixo máis ou menos, eu vou facilísimo ao baño. Facilísimo. Non queremos máis datos. E se me paso con cousas como os chicles con sorbitol ou algún xarabe, hai algún xarope tal, que leva algo de tal, ponme maliño de todo. Non necesitamos máis detalles, pero bueno. Vale. Pasa noutros produtos que non levan azúcar, que levan por exemplo, galletas en azúcar, cereais en azúcar, e miras os ingredientes e botaronlle para botar ese sabor doce, substituíron o azúcar por maltitol. Maltitol, tamén me sona. Tamén esta lenda, o uso excesivo pode ter efectos laxantes. Bueno, pois é justamente ese efecto do sorbitol é o que fai que as ameixas Eu que pensaba que era totalmente químico, que eso se facía como un laboratorio e que non tiña... O sea, acabo de quedar frío cando dixete... Non pode ser, que sea sorbitol a ameixa. Ameixa, a mazá, a pera, que decir, o aguacate, que decir, claro, o sorbitol está presente nos alimentos. Que pasa que en produtos procesados levan máis cantidade, non? Por eso, moita xente cando di que eu paseime os cereais en azúcar e agora danme moitos gases, estou como moi hinchada. Será pola fibra? E moitas veces non é a fibra, é o sorbitol que botaron para darlle ese sabor doce. O edulcorante, non? Ao final non é máis que edulcorante, porque parece que coñecemos a sacarina, tal, pero púxose moi de moda fai pouco o eritritol. Tamén. Que outras partes que falaban tamén pasou algo que lín que era malo po corazón, despois parecía ser que non, que xa o sei, pero que... Mira, o eritritol non produce tanto este efecto de distensión abdominal como outros. A mí, por exemplo, é o que mellor me vai. Por eso, non tanto. Cando eu... A ver, non son de modas nin tal, pero gustame probar. Empeza a haber xente a traballar co eritritol. E fan, pois mire, unha carrot cake. Recordo que a primeira vez que empreguei foi facendo unha carrot cake, vale? Un pastel de cenoria, para que non saiba. Un pastel de cenoria, tal cual. Mirad estes tostadiños, que cousa maravillosa. Vale, e de repente... eu o que vin é que tal, isto xa verás como vai sentir mal, pero xa lera que era como menos gasificante, menos... tal cual. A min sentoume de maravilla. Gasificante, gustoume. Bueno, gasificante porque, sabes como me chamaba eu a mí mesmo? Flipas, Eu cando como algún garabanzo mal ou tal, alguna cosa que xa te dixen, ou un repolo, gasman. Eu convírtome en gasman. Entón, ando por aí, teño que andar moi cuidadiño onde me meto, porque senón hai moita xente por redor miña e hai que ter cuidado. E ti que traballas moito redor miña, ten moito cuidado tamén, Por eso non comes aquí diante nosa. Ai, amigo, xa sabemos por qué. Home, loco, mira. Pois parte deste sorbitol queda na auga do remollo. Por eso ten parte de sentido eso de beberse auga do remollo pola mañá. Vale, o sea, que lenda urbana, pero ten sorbitol e pode ser, vale. Ten unha parte de sentido. Tamén pasa que se auga tibia en xaxún estimula os movimentos peristálticos, que é un movimento natural que fai o noso intestino para arrastrar as o intestino e o propio esófago, que cando tes o bolo alimenticio tamén fai os movimentos peristálticos para que baixe para baixo. Neste caso, o que queremos empurrar está baixo. Exactamente. Vale. Eu, falando un pouco deso, que isto a xente vai estar moi interesada, porque non sei que che parece a ti, o que encontras na consulta nestes sitios, pero a min pareceme que hai moita xente que o pasa mal co tema do baño e tal. Vale. Outros remedios ou non remedios, que teríamos que facer nunha dieta normal e tal, que non sexan ameixas, non estamos comendo ameixas todos os días, para que todo eso vaya moito mellor, así a priori? Hai varias cousas. Primeiro, hai que averiguar cal é a causa do estrinximento, porque non necesariamente ten que ver con que non estou comendo fibra suficiente. Moitas veces malos hábitos e aumentando o consumo de fibra e de líquidos melloramos. Pero que pasa cando aumentamos a fibra, aumentamos os líquidos e non melloramos? Pois hai que ver cal pode ser a causa do estrinximento, porque pode ser outra, non? Exactamente, vale. Por eso digo que non sempre, isto é, ás veces é un remedio paliativo, non? Mentres non averiguamos a causa que o produce. Pero ti normalmente, bueno, paliativo, pero normalmente sempre falas a primeiro de todo de comer unha dieta rica en fibra, non? Claro, primeiro sería asegurar. Collemo apio, porfa, mentre seguimos a falar. Entonces, eso, asegurar xa con esas cousas. Claro. Que non van, pois empezamos con... É que despois, miña madriña, por exemplo, ten problemas, moitas veces. E a veces vai moi ordeada e ve
parece que as cousas pois llevan ben e tal, e facendo o mesmo noutro momento que o sistema nervioso, eu creo que tamén a veces Por eso digo, influye moito xoga malas pasadas. Non só, Digo porque tamén. miña madriña, isto é de familia, o de formijo no cu que me ves aquí, isto é de familia. Eso xa te digo, a irmá de meu pai é así tamén. Clarisa, estásme vendo desde aí seguramente. Estás aquí contando os hábitos escatolóxicos da xente, da familia, sen pedir autorización. Eu non teño que pedir autorización por ese tipo de cousas onde vas. Che. Despois a xente... Eles tamén falan miña. Atoparase ca túa tía e diralle, que tal, fuches ao baño? Vale, ben, e non pasaría nada, ou que? Veña, veña. Ás veces, nese tipo de cousas, falaches ti algunha vez tamén de como ten que ser a caquiña, como tal. Sí. Hai que deixar un pouco ao lado o pudor, vale? E dicir que hai que falar de todo, sobre todo se estamos falando de saúde. Neste caso, miña madriña, cando fai as cousas ben, algunha infusión lle vai ben tamén, e tal, pero di, eu facendo todo increíblemente ben, de repente, pasa un par de semanas e empezo a ir mal. Bueno, hai moitas veces coincide con que ela está un pouquiño máis... O pode ser moitas cousas, Vale. pode ser hormonal, pode ser algunha proteína alimentaria que causa esa reacción adversa, pode ser mil cousas. Por eso digo que se non mellora aumentando a fibra e a auga, pois hai que averiguar tamén a causa, non? Unha cousa é aliviar ese estrinximento mentras non damos ca causa, sabe? Pero hai que miralo. Hai que miralo, Claro. eso está claro, sobre todo porque eu non teño nin idea, non son médico, pero se o tránsito intestinal é malo, eso pode acarrear outros problemas, Claro, non por só é que tardo moito en ir ao baño, hai moitos Por máis eso, problemas. non hai que normalizalo, hai que ir ao médico. Ben, eso gusta a palabra, non hai que normalizar, e por eso tamén hai que falar, e por eso este é un canle perfecto para que moitas veces animar a xente, bueno, isto voume meter con outro primo, pero non digo nome e xa está, vale? Facémolo así. Un primo meu tiña unha almorrana. Por non ir ao médico a dicir que tiña unha almorrana, tardou en ir non sei canto tempo, cando xa eso estaba peor. Era vergonza. Home, neste caso eu non digo nada, pero se tes algo no traseiro ou donde sexa e ves que non ten moi boa pinta, vas ao médico, que a vergonza non vale pa nada, que a saúde, e preguntas. Se che manda pa casa, maravilloso, non tens nada que facer, mira, fun pra casa. Pero, home, de vez en cando, non aguantedes. É que non están sexades. acostumadísimos a ver esas cousas. É vergonza Bueno, para ti, pero o médico e a médica están súper acostumados a... Exactamente. Non lle dan ningún tipo de... É vergonza porque é de algo valor. educativo, Na miña casa toda a vida fixemos o de... Hai que ir á ducha, aí a porta non se cerraba, dende pequeno está, todo o mundo como Dios nos trouxo o mundo, e entón chega un momento entre o deporte, que eso é bo, cando eu falo moitas veces, cando eu estaba con cativos e tal, claro, de ducharse, todos xuntos, de querer, de que non pase nada, de que non, evidentemente, os nenos a veces son ben malos, son ben malos, e podeste meter, pero se todo se normaliza, a min, eu recordo que tiven profesores de ximnasia, que non de educación física, que non me mandaban duchar, e outros que sí. E sempre agradecín os que mandaban duchar, primeiro, porque así non olíamos a sobaquiño na clase de matemáticas, por exemplo, e porque eso tamén educa e conciencia os rapaces. Nesos equipos de fútbol, de baloncesto, os deportes colectivos traballan moi ben sobre esa cousa. A vergonza corporal non vale para nada. Que a actividade física é outra cousa que axuda co estrinximento. O que? A actividade física. De feito, vale. as persoas con mobilidade reducida teñen máis tendencia, por exemplo, ao estrinximento, justamente por iso. Por iso que, se nos podemos mover, eso é algo que nos vai axudar. Vale, moverse, pero eso miña madriña, por exemplo, movese tal. Sí que é verdad que regulo o tránsito intestinal, xo teño escoitado máis veces, e moitísimas máis cousas, como, por exemplo, dormir ben, tal. O sea, é que ao final vai todo da mao, Por ao eso final, as boas costumes... non sempre só con cambios alimentarios se consegue, non? Por eso. Vale, cólleme o allo, cólleme esas dúas folliñas de loureiro, por favor, ímolas meter tamén aí, estamos acabando nesta bresa. Cando falo de bresa, falo deste tipo de corte, que é unha cousa moi sinxela que podemos facer. Mirade, Corte grande, non? Ese tostado, sí, grandeciño, porque hoxe as verduras non as vou aproveitar para a nosa salsa. Imos triturar simplemente ca ameixa, pero esas verduras ímolas guardar para outro momento. Entón, cando se fan así, fan que tamén o caldo non quede tan turbio, porque non se desfai tanto a verdura e queda un pouco máis enteira, vale? Neste caso, directamente chafamos este alliño outra vez por aquí, collemos a tal, a ver, isto por aquí, outro chafeino ben, este chafeino increíble, outro un pouco menos, pero chafo agora. Así, enteiro, exactamente igual, métolle unha lavazada, ahora sí que te chafei, amigo, Isto pa aquí e as dúas follas de loureiro para aquí. E agora, o único que temos que facer é volver meter a carne. Por eso vou meter aquí un pouco, rapidamente, ese calorciño, temos todo, cólleme ese viño tamén, porque isto, como vos dixen, xa non lle queda moita cousa.
É verdad que o primeiro hai que ter os 4 toques de selada a carne, darlle un toque tamén de selado a nosas verduras, mira como empeza a sacar esos tons, faise cun volume. Nas casas que temos vitros, isto é a veces máis complicado de facer, sobre todo porque as vitros van perdendo tamén forza co tempo. E dirás ti, como que forza? Sí, os primeiros 4, 5, 6 anos a vitro tira que flipas, pero despois empeza tamén, pois como a todo, a non quecer tanto. E polo tanto, a veces non conseguimos estes tostados que son moi importantes na cociña. Pásame tamén o mel, maila mostaza, porfa, sí, e esas ameixas. E o outro vai ser todo po noso cuscús. É un chisco de caldo e témonos todo listo, vale? Aquí, últimos intres, un minuto máis, mirade, para darlle esta boa lavazada de calor e imos empezar a facer o de sempre, mirade. Un chisco de mel. Isto é totalmente sustituible, pero neste caso teño unha mel tan boa do meu amigo Alfonso, das súas abellas, que están ali en Sampaio, que eu non podo... Últimamente estuvo enganchado a ela, e cociña moi ben, deixa un toque moi sutil. Hai veces hai meles moi invasivas. Esta mel parece que está así sempre no seu punto e dalle un toque espectacular. Vale, tenemos por aquí un chisquiño de mostaza que poderíamos perfectamente tamén pasar dela, pero vai na levar, e xunto con ela vamos a meter a carne xa veredes, mirade. Este toque, simplemente, isto deixome por aí, moitas grazas. Carne de novo, para aquí, esa verdura tostada, imos facer así xa. Paca, pa. E con ben de lume... Ai, home, aí, mira. Mira que cores, por favor. Mira que paraíso, mira que bodegón. Isto está para foto. Aí está a mostaza, vos tranquilos que ahora remoixemos absolutamente todo. Os zumes da carne tamén as aproveitamos. E con lume a cachón, metemos este viño, veña, pa dentro. Eso é. Agora toca cocer, vale? Toca evaporar un chisquiño. Este viño, como vai cocer bastante, cando digo bastante, falamos unha oriña, máis ou menos. Teño cachos pequenos, vale? Neste caso, os cachos pequenos vai facer que se fagan antes. Esa boa tostada, case lle chegou o calorciño pa dentro. Así que, agora, o que facemos é meter esas ameixas tamén por aí, que se vayan cocendo, vale? Van a darlle un toque brutal. Despois escolleremos un pouco desas ameixas, un pouco caldo para triturar. Este caldiño tamén para nós, mirade. E vamos deixar que ferva, o que vos digo, 50 minutos, unha oriña, máis ou menos, así, nin cubrimos de todo, para que nun chisquilichasqui voltamos, xa sabedes como isto da tele, voltamos de seguido, pero nós temos que esperar, e así sigo afiando un pouco cas cousas escatolóxicas. Chisquilichasqui, estamos aquí, veña. Aí estamos. Vaya salsumada. Vaya salsumada, aí o deixo. Caldiño, cun par de ameixas, máis ou menos 7 ou 8, que rescatei por aí. Buah, por favor, para. Valo dicir ti que teño iso aí, veña. Que son acatados. Cando queiras, non te queimes, probas aí, despois tiras o palo, porque isto é un auténtico zume de maravilla. Home, non che vou meter tal. É máis que suficiente para probar. Como vai iso? Ai, notase o sabor da ameixa. Notase o toque doce. Como? Mirade, esas ameixas trituradas, deixei un par delas para empratar por aí. E agora acabo esa salsa, vale? Para facer esta carne que por riba... Es que ides flipar. Espera, un pouquiño máis de caldo do que escollín desas verduras. Ao final, non hai moita cousa máis, non hai moito segredo. Mirade, pa aquí, pa dentro. Aí está. Con eso é máis que suficiente. Vou deixar isto por aquí, vale? Ese caldo empregámolo para calquera outra elaboración sen problema ningún. E temos o seguinte, mirade, unha carne que, cando estaba escollendo agora, xa me deixaba o oso en moitas delas. Mira, por estaba aquí. Antes falaba tal, mira isto. Mirade, mira, oso, outro oso, outro por aquí. E esta verdura imos a coller, por suposto. E isto para empratar. E agora, que isto xa probache, sabes que vai de maravilla. Teño caldo ali fervendo, verdad? Vou tapar isto polo de agora, porque teño esa carne perfectamente posta. Quero que se me xunte, se me integren todos os sabores durante nada, un par de minutos, 3 minutos, e deixámola. A carne está máis que cocida. E, polo tanto, apagamos aquelo, vale? E facemos o cuscús. E diste, pero que se falta un minuto. É que se fai nun minuto. Mira. Sóbrame medio, non? Como? É que, tal cual, de chulito de todo. Chulito de todo, mirade. Aí che vai. O único truco que vos vou a dar eu é isto.
o caldo ten ben de sabor, polo tanto, un chisquiño de aceite, vale? As ervas aromáticas, neste caso, vale, queda moi ben ese coandro, con esa menta, con ese perexil, con ese limón. E vou no meter despois, xusto cando deixe isto de estar apelmazado. Ponme un chisquiño máis de aceite, porfa. Así, no aquí, cuscús. sí, no cuscús, un nada. Eso é, un pouco máis. Veña, fora, non preciso máis. Agora, isto vai facer que, como vos digo moitas veces do aceite do tal, botarlle un pouquiño de sal e que quede tamén por todo por aí, vale? Todo aí remexido. E o que vai ir de primeiras, así, xa veredes, ese chisquiño de sal e, por suposto, mirade, isto, como fago, é que che gustou o trebello esta, ti, Vouche mercar un, mirade. Sempre, por favor, limpiño, ese limón, pero non sabes o toque fresco que lle vai dar. Despois as ervas, cando xa este cocido, é listo. As ervas ao final de todo. É unha xuntanza, en serio. Coandro, contas que... Hasta eu podo comer un pouco de coandro aí, veña. Xa verás, para que che diga o eso, é para flipar. Con eso así, remexemos, ca miña culler que tiña por aquí, mexer xa o tipo outro lado, mirade. Metemos outra vez, remexemos, acabamos de remexer isto, ese pouco sal, mira como non se apelmaza absolutamente nada, e agora, aquí o caldo que está perfectamente medido, mirade, aí, e vaime servir esta tapa xa para iso. Mirade, caldiño para aquí, ben quente, mirade, e agora vai empezar a chupar exactamente 5 minutos, vale? 5. En 3, nin moito máis. Poñemos a tapiña, mira que ben queda. Nin que fixéramos aquí adrede. Isto para empratar e eu quédome collendo o perexil, o coandro, pásame a menta por aí, e facendo un ramillete destes que tanto me gusta así como remexido, mirade, así, que quito isto, e facendo un xifonade, o corte dos auténticos cociñeiros, para, dentro un anaco, meterlo aí xa totalmente hidratado ese cuscús, mirade como está a empezar a chupar. E nun chesquilichasqui, comendo como animais. Hoxe cociñamos tenreira en salsa de ameixas con cuscús de ervas. Comezamos alpementando os anacos de carne para selar cun chisco de aceite e reservar. Para de seguido incorporar a cebola, as cenorias, o apio e os allos picados xunto con 2 follas de loureiro para rustrir uns minutos, engadindo unha cullerada de mel e mostaza para volver a incorporar a carne xunto co viño branco, as ameixas e o caldo, tapando e deixando cociñar ata o punto perfecto. Tras ese tempo, separamos a carne para coar as verduras e empregamos un pouco dese caldo para triturar xunto cas ameixas, conseguindo unha salsa perfecta coa que regaremos a nosa carne. Por outra banda, fervemos un pouco de caldo que nos sobrou do guiso para regar o cuscús, hidratando uns minutos, xunto cun chisco de aceite, reladura de limón e sal, para rematalo cunha boa amada de ervas frescas picadas, empratando co guiso de carne para que comece a papatoria. ¡Qué auténtica maravilla, amigos! ¡Qué auténtica maravilla! É bonito, sí, bonito, sí. Oxe, bonito. E o cuscús, que xa o provei, mete absolutamente medo do bo que está. Mirade como vai a historia. Costela de tenreira galega. Unhas ameixas das do árbore, deshidratadas. E despois unha salsiña con ese viño branco, con esas verduras. Fas unha remexida cun cuscús de última hora e un par de ervas frescas e flipas por colores. Esta é a costela con cuscús. Non está, che bo. Amoriño! Creuche ben bo, Ai, amigo.